Os políticos teñen abandonado Galiza totalmente. Por exemplo, na comarca de Trasancos, onde eu vivo, pois non hai traballo. Penso que é unha terra fermosa e moi rica en a súa agricultura, na súa pesca. Tiñamos hai pouco máis fábricas que temos hoxe. A xente que é activa é moi activa. Os que non teñen esa forza ou esas conviccións son xente que aínda non se decatou da realidade. Galiza é algo máis que turismo rural, xacobeo, eucaliptos, os caciques de sempre. E agora non queremos mudar uns caciques por outros e mudar todo para que todo siga na mesma. Autodeterminación é democracia. Voto de esquerda pola liberdade da Galiza. Vota Nosa Unidade Popular. Contra a precariedade laboral, contra o desemprego e os salarios de miseria, contra a emigración, vota Noso P. Por unha Galiza ecolóxica. Contra a represión e o autoritarismo. Contra a guerra e o imperialismo. Por unha Galiza solidaria e internacionalista. Polo direito da Galiza como nazón a decidir o seu futuro frente ao Estado español. Polo direito a decidirmos como traballadoras e traballadores frente ao capital e ao patronato. Polo direito a decidirmos como mulleres sobre a nosa vida, o noso corpo e o noso futuro. O voto útil do nacionalismo e a esquerda é o voto en Nós, Unidade Popular. Autodeterminación é democracia. Voto de esquerda pola liberdade da Galiza. Vota Nosa Unidade Popular.